2, 1. Bo día a todos e a todas. É un placer para min participar nesta feira virtual do libro que tamén organiza Fervenzas Literarias, amigos e compañeiros desde hai moito tempo. Ben, quería falar basicamente do meu último libro de relatos, Historias incertas, pero dado que coincidiu o seu lanzamento coa edición de outro libro, neste caso infantil e juvenil, V de Bestiario, na mesma editora, pois vou falar un pouco deste. Realmente este é un libro de imaxes, é un libro moi visual que fixen en colaboración con Loir Magariños, é un álbum ilustrado, pero que ten moito de xogo, hai xogos de palabras e xogos de imaxes, e, por tanto, é máis complicado falar dela, habería que velo, así que vos invito a que o vexades tamén. O lanzamento deste libro coincidiu coa edición do meu último libro de relatos na mesma editorial, Editorial Embora de Ferrol, unha editorial que está traballando moi acertadamente, creo eu, tamén na recuperación de textos antigos e no lanzamento de novos libros. Neste caso, o meu novo libro de relatos, Historias incertas, reúne 7 relatos, dos que 3 relatos son relatos recuperados, pero que estaban catalogados xa dende o ano 2000, en algún caso antes. Estes relatos son Carta a Suiza, Tempo fuxido e Sauce Star, que foi premiado no ano 1999 no certame Roberto Blanco Torres, de Cuntis. Así mesmo hai 4 relatos novos que son Escola secundaria, Era abril e chovía, Nos teus ollos e Viaxe de volta. Por que 7 relatos? Pois porque creo que cada libro de relatos é un universo, ten que ser un universo propio. Os relatos de alguma maneira teñen que interaccionar entre eles, teñen que non solamente combinar ben, senón facer que cada un deles potencie un pouco o resto dos relatos do libro. Eu creo que neste caso conseguino. Conseguino reunindo relatos de épocas moi dispares e tamén reunindo distintas técnicas narrativas, distintas maneiras de contar, distintas extensións que teñen en común. Ben, pois todas son historias incertas, como vedes Stein vai entre paréntesis. O sea, son historias que en principio son imaginadas, pero de alguma maneira son reais. Por qué? Porque parten de situacións reais e tamén porque no decurso delas, como dice aquí Xosé Miranda na contracapa, pois entra un elemento fantástico, pero un elemento fantástico nun sentido realista, é dicir que os anseios dos personaxes, as ansias, os desexos dos personaxes, o seu mundo interior, a introspección dos personaxes é tan importante como a paisaxe externa dos relatos, como o que contan, non? Como a trama. Este é que libro que para min é a base do bo relato, que podería citar, por exemplo, a Monterroso, a Cortázar, ou tamén a Rafael Dieste, autores que para min pois sempre me gustaron moito, e que sigo disfrutando deles, pois intento facer isto, facer relato que sea un universo propio, que colla o lector, que non nos solta hasta que o relato termine, e ao mesmo tempo que este universo de cada relato teña unha dimensión propia, non? Por outro lado, creo que hai un elemento entre eles que é a temática do amor. Amor entendido, no sentido de amor de parella en algún caso, pero non só, non? Por exemplo, en Escola secundaria, o primeiro relato, que tamén é o máis recente, pois fala do amor aos libros e do amor á literatura, non? O amor aos libros, pois é, de alguma maneira, o que fai que hoxe este aquí con vos, así que vos invito a que sigades amando os libros e disfrutedes dos libros, non solamente deste. Unha aperta e pa diante, cando vir mellores tempos.